Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodaks, Racing Dakar Sanxenxo, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Aí as están a ver, son as primeiras imaxes deste Verán Verán que acaba de arrancar en Sanxenxo. Este municipio é un ano máis a capital turística de Galicia, onde milleiros e milleiros de persoas gozan xa dunhas merecidas vacacións. A nosa misión aquí no programa será que vostedes poidan tamén dende casa vivir o grande o verán, coñecendo os principais eventos da nosa contorna e descubrindo as historias que nos van ir contando os diversos convidados que irán pasando por aquí nas vindeiras semanas. Esta é a tempada número 27 deste Verán Verán, un espazo que xa saben poden seguir a través da emisión de Canal Rías Baixas, na nosa canle de YouTube ou tamén a través das distintas televisións locais colaboradoras as que aproveitamos para mandar un saúdo desde as Rías Baixas. Que tal, como están? Xa estamos aquí, benvidos e benvidas a este primeiro Verán Verán de 2026. Neste primeiro programa imos coñecer todas as propostas culturais e de lecer que nos ofrecen dende este Concello de Sanxenxo. Tamén imos coñecer os aceites de oliva virxe extra que se producen nas Rías Baixas, en concreto un na comarca do Barbanza e outro na comarca do Salnés, porque sí, aquí en Galicia tamén se producen aceites e ademais dunha calidade excelente. E tamén coñeceremos a Miguel Calvo, que nos ven presentar a súa novela de debut, As Esquinas. E como manda a tradición, tamén teremos tempo para coñecer algúns dos principais eventos da nosa contorna. Por exemplo, neste primeiro programa estaremos na Festa dos Callos, no Concello de Meis, no concerto de Juan Luis Guerra aquí en Sanxenxo ou no Porta América en Portas. Benvidos e benvidas a este primeiro Verán Verán de 2026. Comezamos. Pois nada, arrancamos este Verán Verán e mira que non hai cousas que facer aquí no Concello de Sanxenxo, por exemplo, ir a algunha das súas maravillosas praias, dar paseos pola vila ou tamén se cadra aproveitar para gozar da ampla e variada programación cultural e de lecer que prepararon para estas vindeiras semanas aquí neste municipio. Imos falar de todas esas actividades co concelleiro de Cultura e Eventos, con Xoán Pérez, que ademais se estrea como convidado. Xoán, que tal, moi boas? Moi boas. Estreaste como convidado aquí no Verán Verán precisamente pois para falar de toda esa programación, xa dicía eu, ampla e variada programación que, bueno, organizastes aquí no Concello de Sanxenxo. Pero antes, se che parece, falamos un poquinho de como arrancou precisamente este Verán Verán aquí no municipio, porque a ver, xa estes días xa vimos, non? En Silgar, ateigado de xente, todas as praias, ademais todas esas praias de bandeira azul que temos aquí en Sanxenxo tamén a pleno rendemento, tamén con toda esa xente gozando desas praias. E de momento, ainda que hoxe temos algo de bretemas, de momento o tempo acompañando, non? Unha maravilla. Bueno, primeiro, gracias pola invitación, é a primeira vez que estou aquí no Verán Verán. Estamos aquí neste entorno que é maravilloso da Praia Panadeira, este Parque Panadeira. Eso, gracias. E nada, sí, o verán empezou con forza xa na Semana Santa, que este ano tocou unha Semana Santa espectacular de bo tempo. Despois, bueno, que empezamos a, como ben sabes, a desestacionalizar o verán con eventos como maratón e demais. Pois chegou xuño co bo tempo. Si, a verdade que estamos super contentos co inicio do verán. Nada, como ben sabes tamén, Sanxenxo somos 18.000 habitantes nada máis, pero en todo o ano hai unha media de 25.000. Sí. E agora pois, pasamos xa unhas cifras extraordinarias de 80.000, 100.000 xa agora a principios de xullo.
así que estamos aquí. Mira, a ver, claro, nos estamos máis que acostumados, non, a ver todas as maravillas a Cotío, todas as maravillas que temos aquí no concello de Sanxenxo, claro, igual como estamos tan acostumados, non somos tan conscientes, non, da riqueza que temos, bueno, en todas as Rías Baixas, por suposto, na comarca aquí do Salnés e en concreto, pois no concello anfitrión deste verán que é o concello de Sanxenxo. Ti por que crees que a xente, non, que nos visita, ademais, dende tantas partes do mundo, por que crees que escolle Sanxenxo, pois, precisamente agora no verán ou tamén no resto de calquera momento do ano, pois para vir descansar, para vir gozar duns días de descanso, de lecer aquí no concello de Sanxenxo? Pois esa é unha pregunta que me din incluso os meus amigos, porque veñen aquí a Sanxenxo. Ademais, eu, se queres, explico que faría eu aquí como un turista, como se fora turista. Pois levantaríame a mañán cedo, non? Viría no hotel ou do apartamento, faría un bo desayuno aí ás 9 da mañán. Despois faría un pouco de turismo, tanto en Sanxenxo, nas parroquias, en Portonovo, en Bordón, en calquera sitio, ou incluso tamén que temos unha maravillosa comarca das Rías Baixas, Cambados, San Vicente, Combarro, moitísimos sitios, Cambados. Entonces, faría un pouquiño de turismo, despois faría unha gran gastronomía que tamén temos aquí nas Rías Baixas, co viño e demais. A tarde iría a unha das praias maravillosas que temos aquí, que por cierto este año temos 18 bandeiras azuis, que é unha mezcla ano pasado que temos a Pampaído. E despois pois faría un pequeño picoteo, iría a algo de programación do verán, que temos casi todos os días, ou todos os días algo de programación cultural. E despois pois tomaría unha copa ou algo no ambiente nocturno que tamén temos tanto en Portonovo como en Sanxenxo como nas demais parroquias, que é unha maravilla. E así faría iba alternando, incluso a Santiago, o sea, facer turismo, creo que estaría moi ben. Bueno, xa teño aquí esta programación de verán do concello de Sanxenxo, de contado imos a fondar co concelleiro, con Xoán, que para iso viñeches aquí, Xoán, para contarnos todas as actividades que temos neste programa, pero claro, con tanta xentiña que temos xa aquí no concello de Sanxenxo, pois nós non quixemos perder a oportunidade de falar un pouquiño con eles, de coñecer un pouquiño máis das súas historias, por que viñeron a Sanxenxo, que plans teñen para estes días para gozar aquí do verán neste municipio convertido xa un ano máis na capital turística de Galicia. Vémolo todo na seguinte reportaxe. Ola Dani, efectivamente comeza verán e nós aquí estamos no quilómetro cero do verán en Sanxenxo, no paseo de Silgar. E xa ves, isto está cheo de xente, tanto veciños como visitantes, que veñen a disfrutar das vacacións aquí en Sanxenxo. Así que vamos a falar con eles e a ver que nos contan o por que escolleron Sanxenxo e que teñen pensado para disfrutar das súas vacacións aquí. De Almería, venimos de vacaciones a Almería. ¿Cuántos días os vais a quedar por aquí por Sanxenxo? Pues llegamos ayer a Santiago, hoy hemos visitado el pueblo y vamos a estar unos 6 días por aquí por el norte. ¿Soléis venir así o es la primera vez? La primera vez que venimos. La primera vez que venimos. ¿De dónde vienen? De Barcelona. ¿Qué es la primera vez que estáis aquí en Sanxenxo? No, ya hemos estado muchas veces. Nosotros estamos en Lalín, que mis padres viven allí y hemos venido pues a salir un poquito, que hace más calor allí dentro que aquí. Pues muy bien, porque ya teníamos referencias de que el sitio es bonito y la verdad es que llevamos muy poquito rato, ¿eh? Pero bueno, seguro que ya algo... Nada más. Algo ya llamó la atención seguro. La playa... Ya, claro. El clima a lo mejor fresquito. También, porque venimos de mucho calor, o sea que sí. ¿De dónde vienen? De Valencia. ¿Qué tal? ¿De dónde vienen? Bien, de Colombia. Bueno, pues en parte porque siempre quise hacer como la ruta de Santiago y conocer parte de su historia y demás. Y me dijeron que las playas de Sanxenxo eran muy bonitas. Y sí, la verdad sí, son espectaculares. Bueno, ¿de dónde venís, chicos? De Gran Canaria. De Gran Canaria, todos. Sí. ¿Qué es la primera vez que estáis en Sanxenxo? Sí. Sanxenxo. ¡Ay, qué bien pronuncias Sanxenxo! Repítemelo. Sanxenxo. ¿Y qué os llevó entonces a venir aquí a Sanxenxo? Pues yo vengo de vacaciones con mi familia a pasar unos días aquí. ¿Sí? Sí. ¿Y el año que viene repetimos? Sí, la verdad que sí, todos los años. Sí. ¿Qué es lo que más invita para repetir en Sanxenxo? La fiesta es de noche. La noche pierde. ¿De dónde viene? De Valladolid. ¿Qué es el primer año que están aquí o suelen venir más veces? Alguna vez hemos venido para aquí y se está muy bien. La verdad que es un sitio muy bien para estar y para estar de vacaciones y disfrutando en familia. ¿Se quedan aquí? ¿Se hospedan por aquí? O... Llevamos 2 días aquí, ha sido un placer estar aquí, la verdad. Acabamos de llegar ahora en este momento. Nos hemos dado un paseo y ahora estamos viendo la playa. ¿Pero es la primera vez que están en Sanxenxo? Sí, claro, la primera vez.
Ya les garantizo yo que van a repetir seguro, seguro. Moi boas, que tal de visita en Sanxenxo? Sí, de visita por o 10º ano, porque Sanxenxo é top. De onde veñen? Incrível. Vimos de Santa María da Feira, 30 km depois do Porto. Todos os anos aquí en Sanxenxo, durante 10 anos? Todos os anos, desde os 9 meses dele. Nos han llevado y hemos comido mellones, barbadillo, muy bueno todo y nos hemos pasado estupendamente. Sí, el arroz con bogavante que nos hemos comido que ha sido un placer. Bueno, en Sanxenxo a xente non só ven de vacacións, hai xente que ven aquí a crear arte, pero de que maneira? Que tal, caballero, de onde venimos? Venimos de Chequia. ¿De Chequia? Sí. ¿Muchos años dedicándote a esto? Casi 11 años. Casi 11 años. ¿Y en Sanxenxo cuántas veces estuviste en Sanxenxo ya? Primera vez. ¿Esta es la primera vez? Sí, sí. Qué casualidad. Se la vi. Mira, necesito hacerte una pregunta. ¿Cuántas horas llevas haciendo esto? 25 horas. ¿25 horas? 25 horas. Bueno, Dani, xa ves, eu despídome, deixo vos aquí no Paseo de Silgar, isto é impresionante. Así que nada, vémonos na próxima que eu sigo disfrutando do verán. Veña! Bueno, pois xa acabamos de ver aí nesa reportaxe, Xoán, plans de todo tipo, de descanso, gastronómicos, de gozar tamén, por suposto, das praias e tamén, efectivamente, para gozar destas propostas culturais e de lecer que deseñastes dende a túa concellería. Contanos un poquinho para que públicos vai dirixida esta programación? Bueno, como a programación cultural é para todo tipo de públicos, para dende nenos ata maiores, ata xubilados, pero para turismo que ven, pero tamén, sobre todo, para xente de aquí do pueblo, para os nosos veciños, que cando teñen un intre de lecer, pois que poidan acompañarnos nesta programación, que a verdad que creo que nos quedou bastante completa, e a ver se que, ahora que outra vez está feito, ahora que disfruten. Agora a xente que vaya ás actividades e que xulgue, ¿no? E que decida e que diga, pois se gusta ou non gusta, que eu creo que vai gustar, porque botándolle un ollo, agora imos repasar todas as distintas propostas que hai dentro desta programación, se che parece, Xoán, e comezamos por eses tardeos, porque ademais o concepto tardeo que está moi de moda últimamente, sí. Aparte nos que xa imos bueno, cumprindo anos, cada vez está máis de moda, non? Iso do tardeo, contanos un poquinho aquí como organizades iso. Bueno, porque a hostelería tamén está cada vez cos anos, antes acórdame que se salía de noite ás 11 da noite da casa para... Hoxe en día xa está de moda ese dos tardeos, entonces, bueno, pues levar a cultura e a música en directo á calle, á rúa, tamén para apoiar as dúas asociacións que apostaron tamén por ter música en directo na calle, que é a Asociación da Rúa dos Viños de Portonovo e aquí a Asociación da Plaza do Pazo, que a verdad que fan un gran esforzo, gastan un diñeiro en ofrecer cultura á calle e música en directo. Entonces, desde o Concello dixemos, bueno, pois vamos desde a Concellería vamos a apoiar este tipo de eventos, dando 12 conciertos máis, 6 en Portonovo, 6 en Sanxenxo, na calle. Hoxe mismo hai un, bueno, casi todas as semanas de verán hai dous, un o martes e outros miércoles. Está moi ben, e aparte iso, o concepto de tardeo, o que decía Xoán, non? Que nos antes saíamos da casa, quedábamos casi ás 12 da noite, que a día de hoxe, se o penso, xa me dá un pouco de preguiza ter que baixar da casa ás 12 da noite, pois para iso hai plans como esta aquí no Concello de Sanxenxo de tardeo. Outra proposta que me chamou moito a atención e que me gustou moito, ese terceiro ciclo internacional de maxia de Sanxenxo. Claro, aquí pensamos público para rapazada, pero ollo, porque a maxia e ese misterio, non? E toda esa maxia que envolve, non? Eses distintos trucos para toda a familia. Para todos os públicos. Nada, o tema da maxia, hai varios enfoques en tema da maxia na programación, pero neste que estás falando ti é que tanto Portonovo como Sanxenxo, como xa teñen así un poquinho máis de actividade, pois levamos ás parroquias o tercer ciclo de maxia, as 5 parroquias que non son Sanxenxo e Portonovo, a Villalonga, a Borbosa, levamos esta maxia por tercer ano consecutivo. O que levamos este ano a maiores nas mesmas parroquias é levar o cine na rúa. Si que anos anteriores xa estaba feito tamén o cine na rúa, que xa levaba 2 ou 3 anos sin facerse, entonces este ano levamos as dúas cousas as parroquias, tanto cine como maxia, e creo que está moi ben. Antes tamén quería comentar do tema dos tardeos que falaste ti, pero que tamén levamos música na calle coas asociacións de Portonovo, con 6 asociacións que cantan en Portonovo,
o vermú, que tamén se perdeu un poquinho. Tamén está moi ben, claro. Levar o vermú aos domingos do mediodía, ás 12:30 en Portonovo. Vai haber cada domingo unha asociación de Portonovo que canta, pois durante 1 hora e media en varias plazas da parroquia de Portonovo. Bueno, é a parroquia de Adina, pero todo o mundo conoce Portonovo. Efectivamente. E creo que tamén é unha alternativa boa, sí. Ese é o ciclo de concertos na rúa, se non me equivoco, non? Sí, concertos na rúa, sí. Bueno, temos que se decíamos Maxia, ese tamén cine na rúa, que ademais de cine na rúa, me acordo cando era pequeno que tamén era unha maravilla, non? Aproveitar eses momentos de última hora da tarde, xa case noite, para poder tamén desfrutar un poquinho tamén a idea de todo isto que estamos falando de Maxia, tamén de cine na rúa, tamén propostas de acrobacias e clown que teño por aquí anotado, tamén un poquinho para gozar e estar en contacto un pouco co exterior, non? Aproveitar que fai bo tempo para gozar das rúas e do ambiente de rúa e crear tamén un poquinho de ambientación nas rúas, non? Con todo isto. É o que falábamos antes, non? Sales da praia, duchaste, que mellor que ir coa túa familia a facer unha programación, unha actividade, tanto será de maxia, de cine, do que sea. Poden ir os rapaces xa son un poquinho máis maiores, ou pode ir pais con fillos ou abuelos con netos, facer un ámbito familiar. O tema da maxia tamén, que teño que dar as gracias tamén á Xunta por a aposta que fai por mediante a GADIC, a Axencia Galega de Industrias Culturais, que nos ofreceron tres actividades en Portonovo, que decidimos de facerlo en Portonovo no Espiñeiro, que para rapazada e para a familia, máis ben, para familias, que é de circo, acrobacias, magia tamén. En ese aspecto creo que estamos completos na programación tamén. Perdona, que tamén temos o segundo de maxia tamén, festival de maxia, que se vai facer en Fonte de Ramos, que esa aposta forte da maxia que se vai facer en Fonte de Ramos por Pedro Bolte. Eu creo que vai ser unha actividade moi potente que esperemos que lle guste a xente. Dirás, que lío de propostas e de datas. Bueno, non se preocupen, en todo o concello están estes folletos a disposición de veciñanza e de visitantes, e ademais poden consultar, eu compromeino esta mesma mañá, poden consultar nas redes sociais do concello, teñen aí na parte de arriba dos perfis oficiais do Concello de Sanxenxo toda a programación con todos os horarios e todas as datas detalladas, pois para ir anotando, tomando nota das propostas que máis nos poidan interesar. Imos seguir falando de música, Xoan, porque ademais temos unha aposta tamén aquí no Concello de Sanxenxo, digamos, polo talento propio, polo talento galego, con unha serie de actuacións, 8 grandes actuacións que imos ter ao longo deste verán. Por exemplo, Óscar Ibáñez, que tivemos tamén hai un par de tempadas aquí connosco de convidado no verán, Xurxo Fernández, O Camiño do Amor, bueno, etcétera, etcétera. Tamén, pois, apostando e reivindicando, non, o talento galego, non? Sí, a ver, estamos en Galicia, estamos en Sanxenxo, eu creo que tamén temos que apostar polo noso, polo de Galicia, tanto de folclore como música, pola música tradicional. Apostamos as grandes apostas económicas, por decirlo así, do programa cultural, vai neste ámbito. Temos unha programación que Portugal no Camiño, que ven a Orquesta La Oca con un artista portugués. Temos a Coribantes, que xa tuvemos outro día, que estuvo fenomenal, a Plaza da Fonte de Ramos a tope. Quero dicir que temos unha aposta grande por este tipo de actividades. Soen ser os xoves ou os venres, os xoves en Sanxenxo, os venres en Portonovo. Esperemos que lle guste ao público, porque é unha aposta potente, a verdad. Outra aposta potente, ademais, que xa está máis consolidada aquí no Concello de Sanxenxo, é o Festival Costa Feira, que non organiza o Concello, si que colabora o Concello de Sanxenxo, pero claro, para o municipio, Xoan, supón pois un auténtico revulsión, porque ademais é un festival, podemos decir, singular, porque non está concentrado nunha única fin de semana, senón que se vai espallando as distintas actuacións, se van espallando ao longo do tempo, e supoño que para o Concello de Sanxenxo tamén un polo de atracción para visitantes que, coa excusa do festival ou coa excusa de vir ver a algún dos artistas que van pasar por este festival, pois aproveitan para gozar tamén de todo o que ofrece o municipio, non? A ver, para o Concello é un impulso grande que veñan as empresas privadas a ofrecer un impulso económico, a ofrecer este tipo de actividades, un impulso á programación do verán, para que
bueno, disfrutemos todos os turistas, os de aquí, que non temos oportunidade a veces de acceder a ese tipo de artistas. Eu creo que temos que dar as gracias a Costa Feira polo impulso, nós temos que seguir axudándoos, e nada, esperemos que se repitan moitos anos, non sei se ganan cartos ou non, pero cando levan varios anos supoño que algo ganarán, entón, non? Entendo que siguen ganando cartos. E nada, pola nosa parte que estén aí, que para sempre, que sobre todo que aposten pola cultura aquí en Sanxenxo. Oye, falando de concertos, o outro día de Juan Luis Guerra, que tiña claro, o dominicano tiña esa espiña cravada no corazón, porque o ano pasado intentou, no? Claro, no medio do concerto puxose a chover, houve que cancelar o ano pasado, e claro, el prometera que había volver a Sanxenxo, cumpriu a súa palabra, e aquí estivo outro día con ese concerto aquí en Sanxenxo. Non sei se tiveches ocasión de estar entre o público. Estuve. E que tal foi? A ver. Ben, a ver. Eu que antes era o concelleiro de Seguridade e Emergencias, colleume o do ano pasado, o concerto do ano pasado, houve moitos problemas porque se facía o concerto, se non, que había moito vento. Claro, ademais, o ano pasado fora aquí no Porto, e este ano tivo outra ubicación. Eso es, entonces tuvemos aí o riesgo de decir, bueno, pues faise, pero bueno, saleu por mala suerte que choveu e demais. Creo que quedamos ben con tanto a organización como o concello en devolver as entradas a todo o mundo. Entonces, bueno, pues a xente confiou en, por decirlo así, nesta actividade. Juan Luis Guerra volveu a contar con Sanxenxo, fíxose a actividade, fíxose o concerto, os tres grupos que tocaron, eu estuve ali todo o tempo, estuve traballando porque, sabes, con o noso alcalde sí. hai que traballar moito. Estuve traballando, pero sí que escoitei todo o concerto, foi unha auténtica pasada. Sí que é verdad que hubo problemas ao acceso porque, bueno, pediron dous cañóns de luz a última hora. O director de seguridade dixo que non se podía acceder hasta que estuveran montados estes dous cañóns, pero eu creo que foi un evento espectacular. Creo que o campo de fútbol de Portonovo tira moito para facer ese tipo de actividades, o que pasa que o césped fastidiase. Bueno, non sei como quedará nun futuro, pero creo que foi unha actividade a recordar en tempo, Bueno, nós por suposto tampouco quixemos perder a oportunidade de achegarnos ata ali. Ademais, 16.000 persoas que houve neste concerto de Juan Luis Guerra. Desta volta non choveu café, por suposto, e outros moitos éxitos que ofreceu Juan Luis Guerra. E a verdade é que xente, ademais, de todas as nacionalidades, tivemos ocasión de falar con xente, bueno, asentada aquí en Galicia, pero chegada de todas as partes do mundo. Moi bo ambiente, moi bo rollo e, por suposto, moitas ganas de gozar por fin de Juan Luis Guerra aquí en Sanxenxo. Vémolo na seguinte reportaxe. El año pasado fui porque era un sueño de mi vida ver a Juan Luis y llovió muchísimo, tuvo que suspender, sí. Hombre, claro, pero marchamos porque nos suspenderon o concierto. Unha putada. Que llueva café y no llueva granizo como ayer. Jesús me dijo que me riera si el enemigo me tienta en la carrera. A ver, eu creo que é un referente no merengue, a mí gusta moito o merengue, entonces, pois bueno, por volver a velo porque xa vi unha vez, é increíble. Vino hai 20 no ano 2003, hai 23 anos. Pa que lo pique. Aparte viene acompañado de Grupo Manía, para mí, un grupo de merengue de siempre, o sea, yo veía Grupo Manía, yo decía, quiero verlos algún día. Y este día viene Grupo Manía y Juan Luis. Xente de zona tamén, que me gusta moito, nunca nos vine en directo. La bilirrubina, as avispas, e eu espero que Grupo Manía toque a de un beso, yo quiero que me des un besito nada máis para que a xente sepa que é de Grupo Manía e non de Nueva Línea. Crecí con esa música y nunca lo vi, nunca, ni en Colombia ni en ninguna parte. Porque desde pequena, desde cuna, escoitei as cancións del. Pues de pasármelo muy bien y de disfrutar muchísimo. Pasalo ben, bailar moito e son os tres así do estilo de música que escoitamos a diario. Pues espero pasarlo moi ben e bailar moito. Mira, bilirrubina, por favor.
Bueno, pois aí estaba Juan Luis Guerra en Sanxenxo nese agardado concerto e xa comentaba ao principio, Xoán, unha programación pensada dende a Concellería de Cultura e Eventos para todas as franxas de idade, para todos os públicos, e chamoume a atención desta programación de verán esas propostas, ese apartado especial que tedes para os mozos e todo relacionado coa cultura urbana, porque é importante poñer o foco tamén na rapazada, que moitas veces, moitas veces pois se nos esquece un poquinho facer cousas específicas para eles, non? Pois eso mismo, porque antes estábamos facendo a programación, dixen, vamos facer algo para todas as edades, non? Entonces, sí que é verdad que hai a veces que faz para ese tipo de xóvenes, porque os conciertos están ben, pero claro, a mellor non teñen económica para poder ir e demais. Entonces, pois decidimos outro día fixemos o festival Oceanis, que estuvo genial, a verdad, creo que xuntamos 600, 700 personas, creo que estuvo moi ben, todo mellorable, porque sí que é verdad que o tema de DJs no centro do pobo, pois cortamos as 2:30, mellor vais un pouco, entón mellor hai que ir a outro tipo de prazas. Para outra localización, sí. Non? E despois, pois para a xente xoven, decidimos de facer Urban Feira, que vamos a facer ali na zona do skatepark de Portonovo, donde vanse facer actividades deportivas como calistenia, skate, 3x3 de fútbol, 3x3 de básquet, bueno, vai haber un DJ durante todo o día, vai haber food trucks, vai haber donde tatuarse, bueno, cousas para rapazada, por decirlo así. Eu creo que vai ser unha boa actividade. Despois tuvemos un mundial de colchonetas este sábado aquí. Bueno, diferentes actividades como que programa tamén desde a Concellería de Xuventude e Deportes o meu compañeiro Marcos. Nada, eu creo que para rapazada temos cousas tamén. Bueno, vamos a ir rematando, porque nos quedan asuntos que tratar desta programación, a parte cultural e outra parte máis festeira. Na parte cultural, por exemplo, distintas exposicións que poderemos contemplar, non, ao longo destas vindeiras semanas, non? Sí, temos a exposición propia que organizamos nós en colaboración coa Igrexa de aquí de Sanxenxo, que son unha exposición de fotos de 1900 para diante, que vamos a facer 9 mupis con fotografías e vamos a colocar ao redor ao largo de Silgar. Eu creo que vai haber un historiador tamén durante 4 días donde nos vai explicar que son esas fotos e demais, está moi ben. Despois temos unha exposición de todos os anos que a banca, a Fundación da Banca colabora con nós e sempre fai a exposición aí encima da Praza do Mar. Temos as exposicións fotográficas tamén de Ollares, a Ollares, que é unha asociación de Portonovo que se dedica a esos, son os profesionales, coa festa Holi tamén para a xente máis xoven. E despois, bueno, nós temos na Sala Nauta dúas outras exposicións que xa son de asociacións ou empresas privadas que tamén están aí para facer. Núñez, pois esa parte máis festeira, porque, por suposto, temos todas as festas propias do verán aquí, como son a festa da Ostra de Noalla, festas do verán, por exemplo, en Dorrón, por suposto, a feira da Cebola, e iso mantense, por suposto, como todos os anos, claro. Sí, ainda estuvo miña compañeira Paz na festa Yeye en Dorrón, outro día díxome que, en Bordóns, perdón, que dixo que pasou fenomenal. Sí, a ver, desde o Concello sabedes que organizamos as festas de Portonovo e de Sanxenxo, estamos neso, xa está todo máis ou menos maquetado, pero ainda falta o último impulso para terminalas. Creo que vai ser un éxito porque tenemos unhas orquestas espectaculares, pero ademais as festas das demais parroquias, como ben dixestes, a festa da Ostra, ademais, bueno, desde o Concello, eu creo, como Concelleiro de Cultura, teño que dar as gracias ás comisións de festas que fan un esforzo increíble, un gran traballo en recaudar cartos. Dende o Concello temos a subvención directa a cada comisión de festas, que creo que lles axuda moito. Nada, dar as gracias a eles, tamén dicirles da televisión que estou aquí para axudarles no que necesitan. Aí está, e falta fai, porque menudo traballo que teñen que facer nas comisións de festas. Falaba agora, Xoán, da Feira da Cebola de Santa Rosalía, pero claro, este ano, ademais de cebola, imos ter unha tortilla, presuntamente, xa veremos, a tortilla máis grande do mundo. A ver, como vai ser isto? Sí, bueno, isto foi, veu empezando pola Feira da Cebola, para darlle un impulso á cebola de Sanxenxo, para darlle un pouco máis de importancia, e, bueno, decideuse de facer eso o día 5, o día seguinte, coa tortilla máis grande do mundo, que fixeron o ano pasado en Melide. Vale, vais a facer mitad con cebola, mitad sin cebola, para xerar o eterno debate de con cebola ou sin cebola. Eu creo que a empresa que ven a facelo xa ten experiencia de anos anteriores. Esperemos que sea un aliciente máis para que poñer en valor os produtos de Galicia, a patata, a cebola, o huevo,
sobre todo a cebola de Sanxenxo. Unha tortilla de 6 metros de diámetro, 10.000 kilos, 17.000 ovos, 2.000 kilos de patacas, 3.000 litros de aceite, 30 kilos de sal. O sea que, bueno, malo será que falte, ¿no? Creo que conseguiremos repartirlo e haberá xente para comer, sempre hai xente. Que sepas que o maior espectáculo dese día vai ser cando se dá a volta a tortilla. Efectivamente, porque teñen que traer un guindastre de 75 toneladas. Sí, unha grúa especial para eso, que veñen 37 mozos a tirar das cordas, non sei como fan, a dar a volta á tortilla. Creo que vai ser un evento bonito, tamén é diferente sobre todo. Bueno, pois un ingrediente máis, un ingrediente como é a tortilla, tamén coas nosas cebolas aquí de Sanxenxo, para chegarse precisamente ata esta localidade e gozar desa proposta, como de todas as propostas que se inclúen nesta programación de verán do Concello de Sanxenxo. Xoan, creo que o teu debut no Verán foi ben, foi levadeiro, así que nada, moitísimas grazas por vir ao programa, e Telmo Alcalde xo sabe que todas as entrevistas deste programa rematan brindando con Martín Codas, así que non imos ser menos, imos brindar. Moitísimas grazas. Gracias por invitarme. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax, Racing Dakar Sanxenxo, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Pois nada, aquí seguimos no Verán Verán, estamos, xa saben, en tempada alta de eventos e tampouco faltan na nosa contorna os festivais, por exemplo, o Porta América en Portas. A azucreira de Portas volveu vivir o grande o Porta América, aínda que a última xornada estivo pasada por auga. Iso non foi impedimento para gozar de grandes artistas que pasaron nesta edición de 2026 por este festival. Dani Martín, Rigoberta Bandini, Amaya ou Xoel López, por exemplo. Tamén Hombres G, M-Clan ou Niña Polaca. E talento galego como Fillas de Cassandra ou The Rapans. Outro dos puntos quentes do festival foi o Show Rocking. 11 cociñeiros recoñecidos a nivel nacional e internacional ofreceron as súas propostas de pincho ao público, entre eles Maca de Castro, Paco Roncero ou Viviana Varese. Ollo que traemos propostas para todos os públicos, por exemplo, para os amantes dos videoxogos, porque acaba de celebrarse unha nova edición de Rianxo Gaming. Unha cita co Lecer Digital na que houbo competicións de videoxogos, entre eles Mario Kart, Tekken 4, Pokémon Stadium ou Call of Duty. Houbo tamén espazos de realidade virtual, zona retro e tamén outras actividades paralelas como música en directo. O evento, consolidado xa como unha das citas de referencia do ocio digital en Galicia, ten como obxectivo achegar a cultura do videoxogo a persoas de todas as idades, combinando a competición con actividades divulgativas e propostas de carácter familiar. Logo non digan que non avisamos con tempo, conta atrás para unha nova edición da Festa do Albariño de Cambados. Vaise celebrar do 29 de xullo ao 2 de agosto. A cita cumprirá neste 2026 74 anos con todos os seus ingredientes. O epicentro será o Paseo da Calzada. Aquí instalaránse as 42 casetas nas que se poderán beber os viños das adegas da denominación de orixe Rías Baixas. Estarán abertas dende o mediodía ata as 3 da madrugada. O Salón Peña repetirá como escenario do Túnel do Viño. A actividade cumpre xa 15 anos, ofrecendo unha alternativa para catar as elaboracións da denominación de orixe nun ambiente máis tranquilo. A festa complétase cunha ampla oferta musical. Os grandes concertos de Fefiñán se encabezados pola proposta de música urbana o venres día 31 con Luar L e Roa. As orquestras e as sesións de DJs en diferentes puntos da vila porán a banda sonora á Festa do Albariño de Cambados.
Pois nada, aquí continuamos no Verán Verán, imos falar de contado de aceites e claro, falando de aceites seguramente vostedes estean pensando en Extremadura, en algunha provincia de Andalucía, pero non, imos falar de aceites elaborados en Galicia, porque sí, aquí en Galicia tamén se elaboran aceites de oliva virxe extra e ademais dunha moi boísima calidade. Imos falar de dous proxectos, de dous aceites de oliva que se elaboran aquí nas Rías Baixas e en concreto na ría de Arousa, un de cada lado, un na comarca do Barbanza e outro na comarca do Salnés. Pola banda do Barbanza recibimos aquí no Verán Verán a Gonzalo García de Olea Atlántica. Moi boas, Gonzalo. Moi boas. E aquí desta outra banda, dende a comarca do Salnés, temos aquí ao meu carón a Vicky Lis de Saraiva. Moi boas, Vicky, benvida tamén ao Verán Verán. Xa decía, falábamos de aceite elaborado en Galicia. Supoño que cando falades do voso proxecto, moitas veces a xente o primeiro que vos dixera, pero que en Galicia tamén se fan aceites de oliva. A ver, que vos din cando decides que sodes produtores de aceite de oliva? Pois o que acabas de dicir ti, pero aquí tamén se dá o aceite, e que é o que non se dá aquí? Digo eu, que é o que non se dá aquí? Ou polo menos a ti tamén che pasa, Gonzalo? Sí, bueno, precisamente eso foi o que nos animou, creo que a Vicky tamén, a meternos neste mundo, a identificación de variedades autóctonas únicas que só hai en Galicia. Entón, por eso nos chamou esa atención este mundillo. Sí. Pero a ver, aquí o aceite en Galicia dase, porque como di Vicky, dase de todo, pero dase de outro xeito que, por exemplo, como dicía, en Andalucía ou en Extremadura, ou dase como en Andalucía e Extremadura? Pois quedame ca terceira, dase é máis, que ahora os de Extremadura e Andalucía xa están pensando en vir para aquí, para o norte, polo cambio climático, pero bueno, igualmente, se nos remontamos a fai moitos anos, os romanos deixaron aceite en Quiroga, deixaron aceite por moitos sitios, pero antes que os romanos viñeron os fenicios e lle deixaron aceite en Andalucía, pero ata as Rías Baixas chegaron. Dase, non? Sí, Como di dase de sempre. Claro, e o clima, non? A importancia que ten neste caso pois o clima, a ver, o clima galego, neste caso, por exemplo, o clima das Rías Baixas, reúne esas condicións necesarias para a produción óptima do aceite de oliva? Reúne, de feito, dalle unhas características particulares que compartimos os dous proxectos. Tanto o suelo como o clima pois influye no resultado, que é un resultado espectacular. E como influe, a ver, como influe o clima? Nas notas de cata despois notase moitísimo, igual que nos viños, que todo o mundo xa está bastante acostumado, pois as notas de cata ter esa salinidade, ese terruño, pois no aceite é exactamente igual, tanto o clima como a terra, como a mesma brisa do mar, todo vai influir no que, ao final, o aceite de oliva virxe extra é o zume da aceituna, ni máis ni menos. Bueno, logo teremos a oportunidade de catar estes dous produtos, xa temos aquí as botellas preparadas pois para probarnos, que tamén teño curiosidade para saber, a ver, como sabe este aceite de oliva feito en Galicia, pero dicía Vicky, os romanos, que os que dixeches, en Quiroga, xa tiñan a tradición de facer o viño, non? Aí tamén temos outros exemplos de empresas que traballan co aceite de oliva, neste caso feito en Quiroga. Claro, diferencias entre o clima de interior e o clima que temos aquí, esa influencia do mar, as brisas, as temperaturas máis suaves, supoño que xa dentro de Galicia pode haber diferencias, non? A hora de producir, e que podemos notar diferencias entre o aceite feito en Quiroga e os vosos aceites elaborados aquí na Ría de Arousa, non? Entendemos que sí, claro, aportalle notas diferentes, tanto climatolóxicamente pois hai moita diferencia xa da zona do sur de Lugo, Ourense, a zona das Rías Baixas, non? E despois estos terrenos que temos nós tan ácidos, pois tamén lle aportan un carácter moi especial aos aoves das Rías Baixas. Claro, porque tamén falabas antes, Gonzalo, do tema dos solos, non? Como decía Vicky, tamén estamos moi acostumbrados, por exemplo, aquí na comarca do Salnés, a falar dos tipos de solo, cando falamos de produción de viño, pero claro, neste caso, tamén, bueno, para calquer tipo de cultivo é imprescindible o tipo de solo. Como é o solo? Supoño que máis ou menos, xa me correxiredes, que máis ou menos no Barbanza e no Salnés é o mesmo tipo de solo, ou hai diferencias tamén? Bueno, eu podo falar do solo do Barbanza. A ver. A verdade, bueno, o solo do Barbanza é maiormente ácido, hai que tratar de corrixilo un pouco, aportando caliza, cal, é granítico, é franco arenoso, non é o ideal 100% para o cultivo do olivo, pero
non hai en ningún sitio un solo ideal, nin un clima ideal, nin nada. As características que ten cada sitio, pois... Aporteñe carácter. Pois, efectivamente, dalle o seu carácter especial. É o mismo tipo de solo no San Néstor Barbanzo? Total, igualiño, sí, ¿no? Que meter cal, sí. É igual, E xa decíamos agora, non? A influencia do mar, porque, por exemplo, que falamos que temos aí as botellas de Martín Codas, por exemplo, non? Pois que no Albariño, por exemplo, aquí na subzona do Salnés ou en todas as Rías Baixas, que falamos moitas veces desa influencia do mar que lle aportan diferentes matices a outros produtos que non teñen, non, ese contacto tan preto do mar ou esa influencia atlántica que se soe dicir. No caso dos vosos aceites, esas oliveiras plantadas preto do mar, esa influencia do mar tamén se pode despois notar no sabor, ou neste caso pois non influe no sabor da produción a influencia do mar? Sí, todo lle dá despois o seu toque. De feito, despois, cando catemos a venlo de falar, pero sí que lle dá, sí que lle aporta. Tanto o mar como os mesmos montes que temos aquí, que non nos hai en Andalucía. Aquí é unha biodiversidade totalmente diferente, entonces o aceite é totalmente diferente. E a auga, por exemplo, que tivemos agora estamos xa no verán, estamos de maravilla, pero despois deste inverno que tivemos, que non parou de chover e de chover, resiste ben a oliveira tanta auga, tanta chuvia? Porque claro, me imagino, que teño na mente un concepto pois equivocado, non? Do que ven sendo unha plantación de oliveiras, e me imagino pois un terreo seco, un terreo quizáis árido. Non me imagino, non? Pois como no voso caso, tanto en Boiro como en Meaño, pois oliveiras que estén aí a chuvia, xaneiro, febreiro e demais, non? Sí. A oliveira é un árbol moi resistente. A fonteza da oliveira. Sí. A auga resiste perfectamente, o que non resiste é o encharcamento. O terreno ten que estar ben drenado, que esa auga se vaya por onde ten que ir, a oliveira resiste o frío, resiste a auga, e máis, temos ese concepto das oliveiras en zonas secas, pero a oliveira gustalle máis un terreno fértil e bo que un terreno seco, eso está clarísimo. O sea, que aquí en Galicia están encantadas. E prefiere ter auga e non ser de secano. Vai a producir moito máis unha oliveira que teña un bo aporte de auga, tanto ou natural ou por rego, que unha oliveira en secano. Eso é indiscutible en Galicia, en Andalucía ou en Extremadura. É que de feito agora en Andalucía, en Jaén, España é a maior produtora de aceite de oliva virxe extra do mundo, teñen, non sei, sempre falan de 66 millóns, pero xa deben ter algún máis. E antes sí eran campos, así como dís ti, todo terruño, pero ahora tratan de volver a que volva a haber erva, que volva a haber bichiños, que volva... O sea, escapan. Sí, porque senón cando ven unha choiva, marcha todo, marcha a terra, marchan os árboles. Volven ao que temos. Si, volvese a cultivos máis sostibles, que é o que practicamos nós aquí, desde logo. Cousa importante que temos que tomar nota, como estou facendo agora mesmo, que efectivamente Galicia pois é zona produtora de aceite de oliva, e que aquí en Galicia pois as nosas condicións son as óptimas, podemos decir, para o cultivo de oliveiras. De contado imos probar estes aceites, pero claro, antes quería preguntaros un poquinho, agora que xa coñecemos que efectivamente somos zona productora e que hai proxectos alrededor do aceite de oliva en Galicia, quería preguntar un poquinho pois polas vosas historias particulares de como chegades a este sector, como vos aventurades con todo isto en Boiro, en Meaño, como se vos deu por chegar ata pois desenvolver este proxecto e impulsar este proxecto que, como todo proxecto emprendedor, supoño que de entrada pois mete un pouco de medo, non? Bueno, la Atlántica formámola eu, Gonzalo García e Rosa Carril. Empezamos nesto porque tiñamos unhas terras familiares prácticamente en desuso, fíxose unha concentración parcelaria, en Boiro, e xuntáronos unhas terras vendo a que dedicalas, a que, por non telas abandonadas, darlle un valor ás terras familiares, pois vimos que habían identificado variedades autóctonas de oliveiras, únicas en Galicia. Chamounos tanto a atención que empezamos a preguntar, a informarnos, a investigar, e animámonos por este mundo, que a verdad resulta ser un mundo apaixoante, moi ilusionante. E o produto resultante é extraordinario.
apaixonante totalmente, que se coñece un poquinho máis alís, porque claro, como estamos aquí na zona dos Salnés, no meu caso, cada vez que fala dos aceites de oliva, que se lle que fala cunhas anchas que lle encanta este mundo. A ver, Listi, como te adentraches neste mundo dos aceites? Pois entrar igual prácticamente que el, porque meu home, o sea, o proxecto é tamén dun matrimonio, eu chamo-me Vicky, meu home Benjamín, el herdou unhas fincas, pensas ti, bueno, este legado que os abuelos traballaron, conseguiron, e ti ahora valo deixar? Non. Pero se traballas noutro sitio, pois ao mellor hai produtos que non che dá tempo para atendelos, pensando dice pois o olivo, porque o aguacate justo che pa o momento o guacamole, pero para toda a vida non, o olivo é un árbol místico, o seu zume aceite de oliva virxe extra e dá uns polifenoles que son fantásticos para a saúde, para antioxidante, antiinflamatorio. Dice, vamos a probar co olivo, que aquí hubo olivos, tense que dar. O mismo, fomos a Quiroga, fomos a feiras, despois, cando xa decidimos plantar, formeime durante estes anos, estuveme formando a Jaén, a Baeza, Zaragoza, Madrid, todo canto curso pillaba, todo, e non só polo curso, porque vas coñecendo profesionais, vas visitando as súas almazaras, o que fan, o que non fan, o que está ben, o que non está ben, vas coñecendo eses campos que diste todos cheos de terra que agora volven a querer bichiños, e vas facendo sinerxias, por exemplo, sábelo ben, que facemos aquí en Sanxenxo todos os anos unha cata co Obradoiro da Mancomunidade de Hostelería do Salnés. Contámolo nas novas hai unhas semanas, tiveron ocasión os nosos espectadores de velo, Pois aproveito de toda esta xente que vou coñecendo e facemos unha cata, unha demostración, unha degustación cos mellores aves do mundo. Este ano centrámoslo solo en aves galegos. Po ano queremos saber si centramos tamén un pouco en saúde, traer médicos e que nos expliquen por que é tan importante tomar aceite de oliva virxen extra e non outras grasas. Pero bueno, o proxecto en sí é eso, pois unhas fincas que herdamos, un legado que tens que respetar, coidar, e despois unha finca, o sea, isto é unha parte do árbol que plantamos e que vai crecendo, porque temos unha finca fantástica en Villa García que ve todo Barbanza, vexos a eles ali as e aí nun futuro, pois cando sexa, queremos facer unha almazara para poder procesar e terminar o proxecto de recollida e procesamento da aceituna, e algún día mellor, pois algún glamping ou algo así, que ahora está tan de moda, que sei, hai que diversificar o negocio, claro. A esa almazara levaremos as aceitunas de Olea Atlántica. Se queres facer ti antes a almazara, lévase. Bueno, hai que negociar o tema. Claro, os dous proxectos, como estades contando, nacen porque, bueno, a verdade son uns terreos, pero claro, aquí en Galicia temos unha cousa que é moi nosa, que nos identifica moito, non, como pobo, que é o minifundio. Pero claro, a hora de desenvolver proxectos vinculados coa terra, como pode ser o voso caso, é tamén moitas veces unha problemática, non? A hora de desenvolver un proxecto, porque claro, temos tantos millóns de parcelas, lamentablemente, a maioría abandonadas, pero claro, quen organiza todo isto, quen que queira impulsar un proxecto e quen de conseguir unha superficie cun terreo axeitado para que sexa rendible dende o punto de vista da produción. Claro, neste caso, estades empezando aos poucos con non sei cantas superficie estamos a falar, cantas, digamos, oliveiras tedes, e si, claro, se o objetivo, como dicía Vicky, é seguir aumentando esa expansión, porque, claro, para facer o proxecto un pouco máis rendible, porque, claro, é o que decía ao principio, non? O problema que temos coas extensións agrarias, non, en Galicia. Bueno, no noso caso empezamos no 2020 plantando esas terras familiares resultantes da concentración parcelaria, que son aproximadamente 4.000 ou 4.500 metros. Un ano máis tarde fixémonos con unha finca bastante máis grande no Concello da Baña, de 33.000 metros. Carai, claro. Entón aí xa temos unha plantación un pouco máis profesionalizada, con rego por goteo instalado para fertirrigar tamén, as árbores pois tamén con un espacio máis adecuado. En Boiro témolas a 4x4, consideramos que están moi cerca unhas das outras, de feito agora xa temos árbores cun porte tremendo que xa pouco lle falta para tocarse uns cos outros, e a outra pois xa están a 6x5, e en total entre as dúas fincas temos ao pé de 1.000 oliveiras. E creo que de momento para nós de momento estamos servidos. No voso caso, Liz, de canta superficie estamos a falar, de cantos pés de oliveira? Pois nos agora mesmo temos oliveiras en
unha, dúas, tres, que son parceliñas ao Claro, final. claro, porque ao final é eso que están como separadas, Claro, sí, que están ¿no? contando. As besadiñas das 4 fincas, son como uns 250, unhas 250 oliveiras. Pero bueno, igual xa non é só que nós crezcamos en produción de oliveiras, senón que hai máis xente que plantou, porque me año hai máis xente que ten plantado, que agora mesmo non están facendo aceite, pero que bueno, que vendo que se saca un produto bo e digno, que é o mellor que se animan. É máis xente tamén que, por exemplo, a min agora, non sei se todas a ti, a min, moita xente así como que se vai jubilar, podo plantar? Claro que podes, debes plantar, claro que sí. sabes? Entonces, a mellor, si todos, porque ao final ven sendo unha rede, que che comentaba a ti, que ao final ven sendo unha rede. Nós, por exemplo, cando fomos a coller as aceitunas, pasounos algo tan bonito, o sea, é que este proxecto é tan bonito desde o principio ata o final. Cando nos levantamos, fomos tempraniño para coller as aceitunas, meu mame máis eu, chegamos ali, empezaron a vir as veciñas, a unha, a outra camuleta, outra caixa e todas a coller. Como se facía antes, non? Cando se ia coller as patacas e tal, que era super bonito aquelo, non? E cando chegas á noite, que non che collen as caixas das aceitunas no coche para leválas a almazar, e tes un amigo que ten unha furgoneta con unha picada, con un remolque que che deixa, e chegas a outro sitio, non sabes como facer a etiqueta, e dices, oxe facer unha, só le gustache, sí, no, outro, sabes? Traballo colaborativo, non? Que é importante. Total, entonces ahora tamén, cando son tan poucas botellas, tan pouco aceite, tamén dis ti, vanlo vender, vanlo regalar, dice, no, ten que, o sea, é tan pouco, e vai chegar a tan pouca xente que queres que a quen lle chegue que o valore. Por exemplo, aquí nós estamos ahora na playa da Panadeira, aí no restaurante Fidel, hai un rapaz, Sergio, que colleu o restaurante fai pouco, e ten un detalle tan bonito, el antes das comidas, poñe un pouco de saraiva, fálalle de saraiva, pois este é un aceite que ten as oliveiras, entonces eso vai facendo tamén traballo. Marketing a pé de rúa. É que vai facendo traballo para os que veñen detrás, non para vender nin el o meu aceite porque o regala, nin eu lle gano cartos porque teño 300 botellas, é que non lle ganamos cartos, estamos facendo como unha labor para como sembrando semillas, sabes, para que produzcan algo bonito, eu creo, Mira, falabas antes, Gonzalo, que son variedades autóctonas. Claro, unha cousa é que unha cousa se dea ben sobre o terreo, porque, por exemplo, dáse moi ben o eucalipto, mira como temos o país, pero non é autóctono, non? Pero neste caso estamos falando de que dáse ben e ademais que temos variedades propias, non? Sí, precisamente foi eso que pensamos nós, que sendo autóctonas, pois, estarían moito máis adaptadas que as foráneas. Agora mesmo en Galicia hai 21 variedades autóctonas identificadas. Nós temos dúas delas, temos Brava e Mansa, pero si ben é certo que tamén temos variedades foráneas. E como é o seu estado de conservación? Porque claro, moitas veces as especies vanse cruzando, vanse perdendo, non? Vaise deturpando, non? Tamén a variedade autóctona, neste caso estamos falando de que se conservan perfectamente. Sí, esos son árbores centenarios que quedaron por aí olvidados en igrexas, en aldeas, en montes, que o CSIC e a Fundación Juana de Vega fixeron un traballo de identificación importantísimo e están sacando adiante pois que os produtores podamos acceder a esas variedades e apostar por isto que eu considero que é un mundo con moitísimo futuro. Non sei se como o viño, pero bueno, ten moito futuro. Bueno, pois de contado imos facer esa cata destes dous aceites de oliva das Rías Baixas, pero non sei se sabedes onde usaron moito aceite hai uns días. Pois no Concello de Meis, porque foi a festa dos callos e ali, pois, efectivamente, usaron moito aceite, moitos callos e moitos garabantos para darlle xeito a unha festa que xa é imprescindible neste municipio, esta festa gastronómica dos callos que se enmarca dentro da programación dos Ambieito e nos, por suposto, como a todos os anos, pois non faltamos a esta cita que reúne a milleiros e milleiros de persoas. Vemos a reportaxe e imos coa cata. Veño eu a máis outro compañeiro, comemos aquí os callos, os nolos dous, e máis levamos para a casa. E máis levades para, o sea, que medes aquí e máis levados para casa. Na casa xa é para a muller e para os fillos e todo eso. Ali eu xa nos como. Pinte sempre, non fallades. Bueno, sempre que podemos, porque non podemos sempre. Ele é a primeira vez, eu non, eu xa vi máis veces. Pero xa che dou a probar seguro, non? Eso sí, eso sí. Eu son de Ribadumia, pero daqui veño todos os anos ver os gallos. Eres fiel aos gallos, sí, non? Melo. Gustanche? A min encantan, este ano que pasa que se cambiaron de cociñeiro a ver como está a historia, pero bueno. Vuelve, que el tiempo pasa, yo te echo de menos. En este punto te seré sincero.
Bueno, pois o día para comer os caños sí que acompaña, sí. É mellor que este día que este así un calor asfixiante. Mentres que puide tiñas salud e gana de comer, vai vivir, claro. E que levas vindo dende cando, contame? Pois, bueno, xa tiña algún anos, pero a mellor 15 anos, ben. Xa probaste, ainda vas probar, non? Vamos a probar aínda. Non que non podo comer moitos, porque a salud xa sabes o que pasa, pero bueno, vamos a comer. Xa conocemos como é o todo, hai que estar uns na fila, outros xa collemos a mesa e outros poñémonos a cola para coller os callos. Estamos un pouco preparados xa. Iso é bo, hombre, depois de vir todos os anos, malo será, non? Malo será, e de paso orientamos a unha xente como se vai. A primeira vez, sí, a primeira vez. E somos 5. Sodes 5. E traen unha cuñada de Queintio. O sea, que vindes amigos e familiares, non? Sí. Cantos sodes na mesa? Pois somos 7. Sodes 7. Mira, como nós, Canal Rías Baixas a 7. É o que miramos nós tamén, Canal Rías Baixas. Así me gusta. Sí, somos 5 magníficos. E o viño que tal, que me dixeron que venden moitísimas botellas. O viño está espectacular, Está espectacular. Para ser unha festa como é, normalmente sempre te dan porrela. Pero este está auténtico. Moi ben, moi ben. Comer ben, falar con xente que coñeces, con veciños, é algo moi bonito. Qué tontos, qué locos somos tú y yo, estando con otros y amándonos. Qué tontos, qué locos somos. Segredo ningún, eu creo que seguimos a línea da persoa que os facía antes. Eu o único que si fago son os callos un poquinho ligados, vale, que estean a salsiña para mollar a salsa, vale? Pero seguimos a mesma línea como fan sempre. O sea que para non perder a tradición, a costumbre e nada, perfecto. Ahora que levamos desde as 4 da tarde hasta ahora. O sea que casi 20 horas. Genial, sí. Que se di pronto, Son moitos kilos, hai máis de 2 toneladas entre carne, garbanzos e demais. Qué tontos, qué locos somos tú y yo, estando con otros y amándonos. Qué tontos, qué Bueno, locos. pois a verdade é que foi, como todos os anos, un día de nervios, por moitas cuestións, entre outras cousas, porque estrenamos cociñeiro, e a verdade é que, bueno, pois eu, confío plenamente na profesionalidade de Paco, pero, bueno, a verdade é que é algo novo para el, non? E, bueno, pois o que me está dicindo a xente é que os callos están boísimos, o día está maravilloso para comer callos, e, bueno, ahora mesmo hai unha cola tremenda para levar, que espero que xa se vaya mitigando, e logo falta todo o mundo que ten mesas reservadas aínda por chegar. Todos os anos, non? Todos os anos, estamos aquí, somos aquí de mes, é que mellor que tocar na casa. Eso é animades aquí, a festa dende primeira hora da mañá. Desde primeira hora, empezamos aquí xa, e agora chegou o camión cos callos, a comer, e a bailar, para facer a digestión e sitio a comida. Oye, mami, te fuiste. Pois aí estaba esa festa dos callos de Meis. Nos seguimos aquí cos aceites das Rías Baixas, cos aceites da ría de Arousa, con Olea Atlántica e con Saraiva. Compañeros, se os parece, empezamos a facer esa cata, que claro, eu de viño, bueno, xa levo unhas cantas catas aquí no verán, pero de aceite non vos sei como empezar. Xa temos isto aquí, que eu diría que é un portavelas moi bonito, pero non é o caso, así que, se os parece, pois xa que Vicky colla a dianteira, empezamos contigo, Vicky, con Saraiva. O sea, este é o vaso oficial para catar os aceites. Hai este color e o azul. Son as copas oficiales para catar os aceites. Porque o aceite non só ten un rexistro químico onde van as propiedades, tamén ten unha cata organoléctrica formada por un grupo de panel de cata. Entonces catas en estas copas con este reloxo que se pon encima para que non se vayan os aromas. Pois poñemos o meu primeiro, entonces. Sí, imos por partes, sí. Mira, cada un. Poñemos aí unha, como se chama isto? Esta é a copa de catar. Copa de cata, bueno. Sí, bueno, isto é un reloxo que é para tapar pon aí diante para que nos poidan ver os compañeiros, sí, facemos aí diante, efectivamente. Pois esta
É a Copa Oficial do COI. O COI que non é só dos Xogos Olímpicos, Non é que o tamén Comité Olímpico tamén é o Comité Oleícola Internacional. Ah, bueno, comparten siglas. Bueno, pois este é o Saraiva, o aceite do Salnés, vamos a catar. Veña. As copas son oscuras porque, inda que o color, agora está moi de moda tomar os aceites verdes, porque cando se recolle a aceituna, antes que non falamos, pero cando se recolle a aceituna de cedo na nosa zona, que o falábamos antes nós fora de cámara, collémola moito antes que, por exemplo, en Quiroga, en Andalucía, aquí dase... Está mal decirlo, pero dase ben, collese antes. Entonces, canto antes o colles, no seu punto, ten maiores características, o sea, mellor produto. Se tardas máis, se vas para noviembre, diciembre, xaneiro tal, vas ter máis cantidad, pero menos calidad. Mira, mentras vas botando aí, Eulín por aí esta mañá preparando a entrevista que nas catas profesionais se oculta a tonalidade dos aceites, teño aquí anotado, se oculta a tonalidade do aceite para non condicionar o catador. Iso é certo? É certo, sí. O color do aceite non fala da calidade. Por iso este ton de copa. Colores, sí. O sea que pode ser un falso amigo, non? Nos pode engañar o sí, claro, do aceite. como ben decía Vicky, ahora está moi de moda os aceites, canto máis de color verde mellor e tal, bueno, son moi atractivos á vista, pero pode ser... típico que nos engañan coa vista. Pode ser un aceite desastroso. Necesitas as dúas máis. Aí vale, pois a ver se non me volan as tarxetas. Porque tamén para que expandan os aromas, é bo que o aceite se quente, que colla unha temperatura de 28 grados. Entonces, camán, vaslle dando un pouco de calor. Move a copa e pos así. Sí, pola enriba da palma e vaslle dando un pouquiño de temperatura. Entonces tamén móvela para que... Ai, como me caia no pantalón. Ai, como se... Para iso tes o reloxo, para tapar que non caia nada. Vale, entonces, cando vai collendo temperatura, o primeiro que facemos é un acato, que pasa que tampouco estamos no mellor sitio para catar. Con este porque... aire difícilmente nos van a vir os aromas. Bueno, pero mira que espectacular. Ten a brisa atlántica tamén. Ahora xa podemos decir perfectamente. Notas esa intensidad, non? Se non fixera vento, pois poñeríamolo por aquí, abriríamolo e se chega, pois sería dunha intensidade. Desde aquí con este aire. A ver. Volvelo a tapar, volvelo a quentar. Que lle notas aí? Claro, debo decir, noto madeira, non sei. Madeira esperemos que non. Aquí non. Ni madeira, nin terra, non hai. Eso non sería boa señal. Acaba de caer o pendiente como a Lola Flores, bueno, coller. Te preocupes que despois recollemos. A ver, contadenos un pouquiño, que notamos? Que aromas notamos? Que notamos, Vicky, en Saraiva? En Saraiva vaiche vir algo de plátano. De plátano? Sí, pero eso cando probemos. Ti xo cataches? No. Ah, vale. No cheiro. Ai, que simpático. De plátano? Plátano? Porque tamén se dá o plátano en Meaño ou que? No, mira, pois por exemplo, isto é un cupás, nós non temos só as variedades autóctonas, tamén temos picual e tamén temos arbequina. Entonces, o plátano, a papilla, sabes, a típica galleta co plátano, eso venche porque é típico da aceituna arbequina. O sea, ten como un regusto a plátano, esa aceituna. Despois, a brava, que nós temos brava, veo así, pa diante. Sí, ahora podelo catar. A brava vai dar un toque a erva recén cortada. Dúas cousas, podo decir. O espesor, que o noto como máis espeso, e a acidez ese do regustillo do final que pode ser un pouco máis ácido. Non é acidez, o que che ven despois é o amargor, que é un atributo positivo. Nos aceites hai atributos positivos e atributos negativos. Positivo noto máis que noutros aceites, non? Sí, porque nos aceites que son cativos ese que chamaste acidez, pero que é o amargor, é un atributo positivo. Sí, son indicadores de alto contido de polifenoles. Bueno, perfecto. O que falábamos antes. Vale, pois deixamos este por aquí, temos catado Saraiva. E imos entón probar Olea Atlántica mentres Gonzalo vai preparando aí os tal. Unha curiosidade, porque Eulín, que para facer
un litro de aceite de oliva fan falta 10 kilos de olivas. Depende da variedade, depende do sitio, depende... No voso caso, máis ou menos. No noso caso andamos aí, sí. Nos 13 kilos. 13 kilos? Entre 9 e 11 kilos, Nos sí. 13 kilos, fixeron falta para cada Eso é moi debido tamén á maneira e ao momento da recolleida. Para quitar un aceite de máxima calidade, como poden ser estes dous, a recollida faise en verde, faise moi temperada, é unha recolleita moi temperada, que lle vai a aportar esa alta cantidad de polifenoles, todas estas características de antioxidantes, aromas, sabores, todo eso, pero claro, ten o tema de que rinde moi pouco, fan falta ao pé de 10 kilos, cando nun aceite maduro ou tal, con 4 kilos va sobrado. Entonces, 13 kilos nos fixeron falta nos. Ni máis ni menos, 13 kilos. Se paga unha botelliña destas, casi 4 kilos. Efectivamente, sí. Mira ti que... Ao final, coller 4 kilos de aceite na man, non che digo nada. Claro, porque en proceso no voso caso, claro, non é mecánico, non? Nos nin variadores tiñamos, nos así a man, todo a pelo. Efectivamente. Bueno, pues aí está. E nos tamén, o ordeño. Ordeño, bueno. Pois iso é. Nos tamén, claro. Eso é digno de... Cando aumentemos produción, haberá que ir... maquinaria... Haberá que ir profesionalizando. Imos facer a cata aí de Olea Atlántica, que preparou Gonzalo... Si ben é certo que coa técnica do ordeño é moi importante porque a aceituna chega en perfectísimas condicións, sin ningún golpe, sin nada a almazar. Entón, por eso aporta ese momento de calidad. Pois imos aí, copa catadora preparada, xa sei o que hai que facer. Ahora xa sabemos. Xa sei o que hai que facer así para quentalo un pouco, non? Entón... Vamos con Olea Atlántica, entón. Vamos a dar un pouquiño de temperatura. Bueno. E a ver... máis ou menos, a ver o que nos fala. Vamos a ver. Quizáis máis suave ou non sei. No, é unha nariz, noto. Sí, notase. É parecido, non? É parecido, sí. De feito, as variedades son bastante similares. Claro, que sexa máis suave ou menos suave tampouco, o sea, é unha cousa normal porque en función da variedade, non? De como sexa ou a mestura, porque tamén hai veces que non sei no voso caso que se mestura tamén con outras variedades de oliva, non? Vamos a probarlo. A ver. A ver, non me vou mollar máis, Vicky. A ver, ti como ves? A min gustame moito. Ten un montón de erva. O sea, notase que ten moita aceituna daqui, Erva verde, erva recén cortada. Eso é moi bo. A ver se se dan outra vez o... Algunha noteña de plátano ten. Améndoa. Voulle dar outro grolo, por si acaso. Pode ser así tamén algo de figo, de figueira. Pode ser. Hasta aí xa non chego. Bueno, o sea que erva, o sea, porque isto... Erva, figueira, plátano... Deixa un amargor final persistente. Sí, como un poquinho como no caso de Vicky, que é unha cousa boísima. Como ben decía Vicky, é un dos atributos positivos. Nunha cata, empeza a xenta... Que bo ese aceite. Sí, que claro, era un pouco que me estaba a punto de pasar a mí, non? De que notabas iso... Estaba intentando non toser, que non quedaría demasiado, pero é moi bo. Claro que sí. Encántame cando nunha cata fan eso e dicen, ese aceite é bo. Bueno, importante é o sabor, non? Xa vemos pois estas variedades, non? E esta intensidade que ten e ese amargor que non acidez, ese amargor que teñen os aceites galegos das Rías Baixas, pero claro, xa decías ti antes, Vicky, non? É importante o sabor, que saiba ben, pero tamén é importante sabelo utilizar, non sei se neste caso este tipo de aceites máis para pratos en cru, máis para algunha elaboración, non sei, para que sería, digamos, ideal cada un destes aceites? Home, este para fritir non, Home, non, este claro, fritir claro, non, claro. Si queres facer un postre
un postre chulo con este aceite, darlle un toque co aceite, ben, ou para algunha cousa especial que lle queiras dar un toque co aceite, ben, pero maiormente en cru porque é cando máis o desfrutas, non? Sí, é un aceite para consumo en cru. De feito, nós temos algún cliente que nos lo compra exclusivamente para botarlle o pulpo. É que estaba pensando, para botarlle por riba, esa nota picante que che deixa, pois xa xa é un complemento, claro, acertado para o sabor que nos gusta do polvo, marida non? espectacularmente, a verdade. Total. Pero outra cousa máis alá do sabor, que xa o reivindicaba agora Elis, esas propiedades saudables alrededor do aceite, porque claro, non sei como vedes vos, pero dá má sensación que claro, como últimamente, non, así, bueno, pues nestes tempos nos que vivimos, que cada vez cociñamos menos, ou comemos peor, ou comemos rápido, e perdemos os vos costumes que tiñamos aquí, non, pois na nosa dieta atlántica neste caso, e que perdemos, non, de que cada vez pois se consumen menos produtos tan maravillosos como é o aceite, importancia tamén reivindicar as propiedades saudables, non? O que decía un pouco Liz. O levantala, a leuropurina, que son antiinflamatorias e antioxidantes. E o que diste a dieta atlántica, recuperala, porque eses peixes, eses vecinos que están agora mesmo están os vecinos que vamos, digo porque este fin de semana unha panza de mexilón, pois ese peixe cocido con este chorriño de aceite que sempre tomaban os nosos pais, nós temos que volver a tomar todo eso que por eso eles chegaron a tantos anos así de... Efectivamente. Creo que a dieta atlántica debe estar demostrado que é tan boa como a mediterránea, porque Galicia é unha das zonas do mundo de máis longevidade. E estos produtos van a axudar a seguir nesa liña. Pois efectivamente, pois tamén contribuímos en o verán pois a difundir as virtudes desa dieta atlántica pois con produtos de calidade, como en este caso pois Saraiva por unha banda e pola outra Olea Atlántica. Gonzalo, Liz, foi un placer tervos aquí connosco no verán e nos, moitísimas grazas por estar aquí no programa e todo o mundo pendentes destes dous produtos que ademais están repartidos en tendas especializadas, gourmet, e tamén, pois, como digo sempre, non, buscar información a través das redes sociais, que é algo de bo tiñan que ter as redes sociais, pois que nos conectan con xente tamén e con proxectos tan interesantes como estes. De contado, imos a publicidade e a volta recibimos a Miguel Calvo, que nos ven presentar a súa primeira novela, a novela debut, As Esquinas. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodaks, Racing Dakar Sanxenxo, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Aquí continuamos no verán, tempo para a nosa axenda para que vostedes tomen nota das citas que temos na nosa contorna para as vindeiras semanas. Comezamos en Meaño. Ali temos a Festa do Viño, o evento celebra este ano os seus 25 anos, convertido nun referente para a promoción das adegas da zona e os seus produtos. Vaise celebrar nesta fin de semana do 18 e 19 de xullo, nunha edición na que van participar 22 adegas. Inclúe distintas actuacións musicais, entre elas a da Orquestra Panorama. O comunicador Carlos Sobera será o encargado de dar o pregón. Festas en Queiruga, no Porto do Son. Son as festas na honra a Virxe dos Remedios e a Virxe do Carme. Vanse celebrar os días 24, 25 e 26 de xullo. Aquí temos de todo un pouco: acto relixioso, sardiñada, actividades infantís e, por suposto, animación musical do máis variado. No capítulo de verbenas temos o día 24 a Finisterre, o día 25 a Ráfaga e o día 26, na última noite, festa con Olympus. Pero temos festas en todas as comarcas. Seguimos agora o Barbanza, en concreto o Concello de Rianxo, porque son as festas en Taragoña. Neste caso, os días 23 e 24 deste mes de xullo, xa están a ver aí o cartel con Panorama City, Cinema, Gran Parada ou Charleston e tamén Alaska no capítulo de orquestras, pero tamén outras actuacións destacadas como a de Ortiga ou Kiko Rivera. Ademais, outras moitas propostas ao longo das 4 xornadas de programación. E non se esquezan da festa do Carneiro Espeto de Moraña.
Neste caso, os días 24, 25 e 26 de xullo. Trátase da 52 edición deste evento declarado de interese turístico de Galicia. A xornada gastronómica será o domingo, pero nos días previos haberá outras propostas como o Espétalle un pincho, unha feira de artesanía de segunda man tamén, un desfile de roupa e propostas infantís. Xa o domingo, gran xantar do Carneiro Espeto. Inclúe o concerto de Tetas Band, Panorama City e América de Vigo. Bueno, pois última parte deste verán que imos dedicar á literatura e en concreto ás esquinas, a primeira novela do noso convidado Miguel Calvo. Miguel, que tal, moi boas? Boa tarde, gracias por convidarme. Nada, benvido ao verán. Bueno, as esquinas gañou o 5º premio Pinto e Maragota pola diversidade sexual e de xénero do Concello de Pontevedra. Agora falamos tamén dese premio dentro duns minutiños, pero antes imos coñecer un pouquiño máis o que se agocha dentro desta novela, que é o teu debut literario e unha novela, podemos dicir, dura. É dura e crúa, si, é unha novela que investiga sobre as consecuencias da violencia de xénero en dous personaxes principais, un fillo e unha nai. A nai porque o sofre nas súas carnes e o fillo pois, porque o testemunha dende que nace. Despois tamén intento describir como lle afectou esta violencia a relación de ambos, tanto da nai como do fillo. O libro está escrito en primeira persoa, coa perspectiva do fillo xa en idade adulta, e vai como reflexionando introspectivamente como lle afectou tanto a él como a súa nai. Claro. Que ambos os dous pois, están transitando unha depresión e a xestión de xeito un pouco diferente. Claro, cada un leva non ese drama familiar de un xeito diferente, pero a fin de contas é unha problemática sobre a violencia de xénero, a violencia machista, que ao fin e ao cabo pois afecta, non, a toda a familia dun ou de outro xeito, non? Sí, dende logo, a familia neste caso son 3, porque é un fillo único, situada nos 90, cando sofre toda a violencia, pero dende logo tamén ten repercusións na familia extensa, porque especialmente co fillo, co rapaz, corta lazos con toda a familia extensa por non ser quen de relacionarse dun xeito adecuado por esas consecuencias tan graves que tivo no seu desenvolvemento. Unha novela, polo tanto, pois con, non sei, diferentes dimensións, diferentes esquinas, non, dende a que mirar, non, unha mesma realidade. Por unha parte, ti me dirás isto no certo, non, por unha parte esa parte alrededor da violencia de xénero, como impacta, non, ese episodio de violencia sobre a nai, sobre o fillo, pero tamén esa outra dimensión sobre a realidade dunha persoa LGBTI con esa realidade, coa súa propia realidade e como se mesturan a cousa coa outra con todo ese episodio de drama e de medos, non? Sí, por un lado o tema das esquinas que é un pouco poliédrica porque realmente as características da nai vaise construindo dende a perspectiva de outros personaxes que se van relacionando con elas, non? Entón os capítulos impares están narrados baixo a voz principal do rapaz e os pares por diferentes personaxes secundarios que se van pois, atopando coa nai. Algo característico do personaxe principal que é Marica, digamos, sen contar moito spoiler, que é o único que lle salva, é o único polo que é feliz, porque é un personaxe como moi destructivo cara aos demais, pero tamén cara a si mesmo, salvo ca súa homosexualidade. Pero ben, o pai non opina o mesmo, pero aí sí que pode haber certa pois, discusión, non, entre eles dous na súa infancia, pero a él non ten unha homosexualidade interiorizada. Bueno, ti cando empezaches a escribir o que finalmente foi as esquinas, non tiñas intención de publicalo, non? Escribíalo para ti, non? Por un proceso interno, un proceso, bueno, pois de querer contar algo, pero para ti, quizáis para sanar algo teu, ou para contar algo que ti querías contar, pero logo acabou sendo unha novela, non? Como foi esa transformación, ou como ese proceso de algo que se escribe para un mesmo que logo este pensado para que o lea todo o mundo? Pois foi un proceso complexo a par que gozoso. Eu comecei a escribir hai 4 anos dentro dun proceso terapéutico
por experiencias similares que eu pasei na miña vida, dentro dese proceso terapéutico no que utilicei a escritura como ferramenta, comecei a modificar un pouco esas ideas, eses pensamentos que ia escribindo, e deime conta que en algún momento iso se podía transformar nunha novela, co cal a miña experiencia persoal comezou a distanciarse do que finalmente é as esquinas, non distorsionei moito a miña realidade, porque a miña realidade podía ser un pouco máis aburrida, fun pois introducindo cousas de ficción para darlle un pouco de estructura narrativa. Si non, é importante tamén recalcarlo porque aparte é moi clásico non preguntar, pero isto está basado en feitos reais, tal, non, bueno, é dicir, en la que fose unha cousa que empezaches para ti, logo a ser unha transformación, pois estamos falando de ficción. Bueno, ti eres ademais orientador, membro da Xunta Coordinadora da Rede Educativa de Apoio LGBTI+. En que medida, bueno, está presente pois o teu traballo na tua novela, ou en que medida, pois, claro, é inevitable separar unha cousa da outra, non? A tua profesión do que plasma sobre o papel, non? Pois bastante, porque eu son orientador educativo, pero actualmente traballo na Consellería de Educación no equipo de orientación específico, que é un equipo de 8 persoas, cada un ten a súa especialidade, a miña é trastornos da conducta. Entón, o libro chamase As esquinas porque o protagonista autolesiona o corpo coas esquinas das cousas para sosegar a dor emocional, non? Entón, todo iso, o tema das autolesións, o risco suicida, os pensamentos suicidas, collino do meu traballo, porque no meu día a día pois lidio con alumnos e alumnas que teñen risco suicida ou se autolesionan, entón iso pois si que o introducín polo meu eido profesional. Tamén sendo psicólogo, claro, non sei se pesa máis, non? Que mandou máis dentro de ti, non? Se o Miguel psicólogo ou o Miguel escritor, non? Como é difícil, non? Conseguir ese equilibrio. É complicado, non sei na balanza que pesa máis. Ao fin e ao cabo, eu sempre o digo, no proceso creativo eu creo que son como unha canle na que me chegan as ideas, escribo un pouco sen ningún tipo de moral, nin conexión conmigo mesmo. A conexión ven despois, cando eu teño que reescribir, reler, modificar, e aí sí que podo ir engadindo cousas do Miguel psicólogo para que o libro teña un pouco máis de forma. Pero no proceso propiamente de escritura, pouca conexión teño comigo mesmo. E como se fai para retratar pois eso, a dor, a violencia, non? As autolesións, as problemáticas, non? Arredor da saúde mental? Ben, como digo, a miña formación inicial é psicólogo e traballo día a día con alumnado pois con moito malestar, non? Entón, iso sí que me deu bastantes ferramentas e técnicas para saber narralo ancorado na realidade, porque é parte do meu traballo. E despois, a mí particularmente, como Miguel, un xénero que me gusta moito é o do terror, o dramático, e entón hai certas licencias ou códigos dese xénero que me gusta moito e que, como eu o consumo moito, pois tamén penso que puiden introducir algo diso nesta novela. Seguramente hai moita xente que di, jolín, para un magazine como é o Verán, non? Que estamos aquí, que si unha festa por aquí, unha festa por alá, e agora falar de cousas tan duras, non? Como pode ser estes episodios, pero que é necesario, non é necesario, e moitas veces, non? Ti non lo podes contar, darlle visibilidade e falar destas cousas en todos os ámbitos, non só no momento no que un toca a fondo, senón tamén en todos os momentos posibles, non? Pois darlle visibilidade a estas cuestións arredor da saúde mental, non? Sí, por un lado me parece importantísimo seguir concienciando ante a violencia de xénero e a saúde mental e como se xestionan os malestares emocionais. E por outro lado, polas relacións que estou tendo, sí, é un libro duro e cru, pero tamén me di que é bastante adictivo e que engancha bastante, que custa soltalo. E logo pode haber certos puntos de humor porque o personaxe principal é un pouco cínico e pedante, ás veces fai un pouco de gracia, porque o meu obxectivo tampouco era facer pornografía sentimental, non quería excederme na mágoa que poderías sentir os lectores e os lectores por el. Entón, intentei describilo como un pouco desagradable, como digo, iso ás veces é un pouco gracioso. Pero de todas formas o lector conecta con el, non? Ainda que tenga ese punto de cinismo e tal.
conectan máis do que eu esperaba. Eu Ajá. esperaba que houvese máis resitamento cara a él porque é unha personaxe moi errática que toma bastantes malas decisións e ás veces penso que como lector ou lectora podes sentir pero por que estás facendo isto? Pero ao fin e ao cabo sí que me están comentando que aínda así como a violencia de xénero é tan extrema e todo o malestar que el ten é tan severo, pois que se compadecen por él en algún momento. Sí. Bueno, falábamos agora da importancia non de visibilizar pois as cuestións alrededor, pois a violencia de xénero, da saúde mental, pois tamén cuestións relacionadas coa depresión, pero tamén importante dende outro lado, outra cara da moeda, digamos, tamén visibilizar a través desta novela o colectivo LGTBI que máis, tamén dende un enfoque distinto, non, como dicíamos antes, dende diferentes aristas, dende unha realidade pois múltiple, non, que se retrata, non, nesta novela, dende diferentes dimensións, podemos dicir, e ademais nun momento pois no que parece que volvemos un pouco para atrás, non? Sí, ben, no libro que el sexa gay non é o principal da historia, non moitísimo menos, e eu creo que iso é o avance. Claro, sí, que a súa orientación sexual non sexa o que xira toda a historia, ela vive con total naturalidade. É certo que nos 90, cando este rapaz e adolescente tivo dificultades co pai no libro, pero na súa vida adulta non ten ningún tipo de dificultade e de feito as personaxes secundarias que vou creando no libro son todas queer, sobre todo mulleres lesbianas, como para configurar un mundo queer sin dificultades ni violencias polas súas orientacións ou polas súas identidades. E eu creo que a día de hoxe ese un pouco, dende o meu punto de vista, ese sería o obxectivo a seguir, non? Relatar historias nas que a orientación non sexa o protagonista, simplemente están e lles pasan outras cousas. Quizáis iso foi algo que chamou a atención do xurado desta quinta edición do Premio Pinto Maragota do Concello de Pontevedra, un libro pois efectivamente recoñecido con ese premio nesta quinta edición, como digo. Bueno, como viviches ese momento, ademais sendo o teu debut na literatura? Pois moi contento, non me esperaba para nada porque eu cando introducín as esquinas en xullo, cando rematou o prazo límite para entregar as obras, eu esquecínme totalmente porque o meu obxectivo era un pouco pois a ver se alguén lle gustara e a mellor pois ir introducindo no ámbito literario. Pero en outubro chamaronme dende o Concello de Pontevedra para anunciarme que era o gañador. Eu sempre digo que inicialmente pensei que era unha multa, porque eu traballo en Pontevedra e pensei, joder, me están chamando por unha multa. Despois xa me dixeron que non, que era o gañador e aí xa me explicaron as razóns por as que consideraban que era a obra gañadora e foi moi emocionante. E pois todo o proceso dende que anunciou a edición e a publicación o 14 de maio, pois estou vivindo moi contento. As críticas, como estábamos contando, as críticas están sendo moi boas, non? As reaccións que estou recibindo, a verdade é que sí, non é un libro pero que me están dicindo que deixen diferente. Entón, aínda que xa duro, como que remove, e iso, ao fin e ao cabo, cando estás ante unha obra, penso que é positivo, non? Que non provoque ningún tipo de emoción, penso que sería o negativo. Entón, de momento, a xente está sendo moi agarimosa, sí. Bueno, como decías, un libro que aborda a cuestión LGTBI, recoñecido, polo tanto, con este premio do Concello de Pontevedra, pero que non é o eixo, digamos, do que acontece no libro. E, claro, estamos falando dunha temática, aparte da cuestión LGTBI, da cuestión tamén da violencia de xénero, que eu creo que aínda faltan moitas páxinas dende diferentes aristas ou esquinas, non, para seguir escribindo e afondando neste tema e seguilos poñendo sobre a mesa, non? Sí, sobre todo por parte dos homes. É dicir, eu penso que grazas ao feminismo dende os 90 que está esta historia situada a toda agora, houve un grande avance, pero penso que faltan voces masculinas que digan, oye, no, isto é un problema dos homes, con moitísima repercusión nas mulleres, pero que non só son as mulleres as que teñen que alzar a voz ante a violencia de xénero, senón que temos que ser nós quen o poña encima da mesa e decir que isto non está ben
e hai que seguir pois loitando contra iso. Unha cuestión evidentemente pois unha problemática que afecta a toda a sociedade, como ben di Miguel, o noso convidado. Bueno, logo das esquinas, que agora, bueno, pois está en pleno fervedoiro, non? Está aí nas librerías, esta publicación editada por Xerais, pero non sei, claro, si con isto de chegar a encher, xa primeira publicación, primeiro premio, xa o libro pois por todas as librerías do país, si xa tes en mente seguir escribindo con o obxectivo de seguir publicando? Teño en mente seguir escribindo. As ideas están baixando cara a min. De feito, estou co móvil todo o tempo escribindo as ideas que me van chegando e hai que aproveitar estes momentos de creación. A realidade é que teño pouco tempo porque pois o capitalismo me ten aí agarrado ao traballo. Entonces, pois nos meus momentos que teño, pois vou escribindo, sí. Pero bueno, vai para longo. Bueno, pois estaremos pendentes así todo pois de novos proxectos de Miguel Calvo. De momento quedamos pois precisamente con As esquinas, a súa primeira novela, o seu debut coa editorial Xerais, gañador dese quinto premio Pinta Maragota do Concello de Pontevedra. Nos imos ir rematando este primeiro verán-verán de 2026 e ímolo facer pois como sempre, como manda a tradición, con música, con Nove Louro, un dos fenómenos musicais do momento aquí en Galicia, que vai estar ademais ben pretiño daqui de Sanxenxo, no Concello de Meaño, no Son do Mar, un festival que se vai celebrar os días 22 e 23 deste mes de xullo, con artistas como OBK, Maldita Nerea, Tantangou e Derrapanse, como lles digo, tamén Nove Louro. Con el imos quedar e despedir este verán-verán, este primeiro verán-verán de 2026, e eu quedo aquí brindando con Miguel, dándolle as grazas, por suposto, por vir hoxe o verán-verán. Grazas. Cando sea, y xa sabes que me podes chamar, que sigo tendo algúns males por calmar. Cando sea, y xa sabes que me podes chamar, y sigo tendo algúns males por calmar. Teño unha luz no ceo que me intenta guiar, pero solo me gio de min e vin o teu mirar. Eu xa sabía que iba a ser complicado, escribín temas para verme o teu lado. Non me importa que la vas con él, no, tiene máis todo que nunca grite. Me veis si tes falta de cariño o algo, calquera cousa, pero sabes que podes chamarme cando sea. E cando sea, xa sabes que me podes chamar, que sigo tendo algúns males por calmar. E cando sea, xa sabes que me podes chamar, que sigo tendo algúns males por calmar. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán-verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodaks, Racing Dakar Sanxenxo, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo.